O procedemento do Concello de Pontevedra contra Ence segue aberto e a conclusión do Goberno local despois de que hoxe recibiran a decisión do Tribunal Constitucional de aceptar a trámite o recurso de amparo presentado no 2023 contra a sentenza que avala a prórroga concedida á Pasteira. Unha gamberrada, non? Falamos dunha prórroga que, en principio, pois, cando menos podemos decir que foi irregular, claramente irregular, por falta de xustificación no que ten que ver co seu emprazamento, pola vulneración das directrices europeas, infrinxiu o procedemento sen ter en conta nin pedir ningún tipo de informe municipal cun goberno en funcións e en contra do DOT e do POL, das directrices e do Plan de Ordenación do litoral. O Concello presentara todas estas alegacións contra a prórroga da concesión. No 2021, a Audiencia Nacional decidía anulala, estimando tan só unha delas e sen analizar as restantes. Despois, no 2023, o Tribunal Supremo botaba atrás esta sentenza sen estudar todas as alegacións. No seu recurso ante o Constitucional, o Goberno pontevedrés alegou que esta situación provocoulles indefensión ou non respectar o Supremo os dereitos fundamentais á tutela xudicial efectiva. Entendíamos que este Concello de Pontevedra e a súa veciñanza recibiu un trato de indefensión ao non ter estudado ningunha destas causas e o Concello xa o tomou como unha cuestión de dignidade. O Concello de Pontevedra non pode admitir que se ningunee desta maneira a este Concello sin pedirlle ningún tipo de informe e sacando adiante unha prórroga claramente. Neste novo episodio, o Goberno local ve tres opcións. Dúas delas parten dun escenario no que o Constitucional declara nula a sentenza do Supremo. A raíz disto, podería decidir ou revogar automáticamente a prórroga ou retrotraer o procedemento á Audiencia Nacional para que analice todas as alegacións presentadas polo Concello nun primeiro momento. A terceira vía, no caso de que a sentenza sexa desfavorable, será recorrer ao Tribunal de Xustiza Europeo. Que o Tribunal Constitucional sexa ou emita unha sentencia desfavorable e, polo tanto, nós seguiríamos no camiño acudindo ao Tribunal Europeo pedindo que se defendan os dereitos fundamentais dos pontevedreses e das pontevedresas. Tras coñecer esta decisión do Constitucional, Ence asegura que a admisión a trámite do recurso de amparo só implica que se tramitará o recurso para valorar se se vulneraron os dereitos fundamentais. Polo tanto, dende a Pasteira defenden que a prórroga non está en discusión.